Hoxe luns, mañan e martes, corta feira, logo ven, domingo tardan un ano para ver a quen quero ver. Que tal? Boa quinta feira a todos, bueno, máis ben aos que estedes a ver este vídeo no día no que subín, pero... Quinta feira? É galego chamarlle feiras os días da semana? Que relación teñen as feiras coa miña familia? Iso é do que imos falar hoxe. Os días da semana son unha das primeiras cousas que se aprende dun idioma. Sabémolo en inglés, en francés, pero en galego. A ver, Moisés, os fodechinchos que te sigan, vale. Pero nós, que somos galegos... Colocar un pronome igual non, pero os días da semana... Shhh, a calar, porque hai dúas formas lexítimas e válidas para chamarlle os días da semana en galego. Válidas? A ver, os da RAC non admitirán bochecha, pero ben saben que as feiras son unha forma lexítima e amplamente usadas no país. Así, o dicionario da RAC recolle que, aínda que non o recollera, seguirían a ser lexítimas. Pero atopamos segunda feira para luns, terza feira para martes, cuarta corta para mércores, quinta para xoves e sexta para venres. Sábado e domingo son iguais. Veredelo despois nos mapas, porque tamén hai un concello no que se recolle primeira feira para o domingo, cando primeira feira xa non existe tampouco no portugués. Pensaredes que é influenciado portugués e que só aparece en aqueles concellos limítrofes coa raya. Pois non, e así o recollen os mapas do Instituto Galego da Lingua, que, como mostro en pantalla, fixadevos nos cadradiños azuis, que serían a segunda feira, a terza feira, a corta feira, guau, a corta feira, a quinta feira e a sexta feira. E como vos dicía, a primeira feira, o domingo. E isto ten moito sentido, porque así reflexouse na miña familia. Por que as feiras non chegaron a tamén? Pois ben, cousas da sociolingüística e de que unha lingua foránea asoballe Galicia dende séculos. A min non me aprenderon en galego, a miña nai non tampouco lle aprenderon en galego, creando así unha xeración de patufos desleigados, como diría Celso Emilio. Pero ben, a miña avoa, como lógico, sí que lle aprenderon en galego, pero tampouco emprega as feiras como sí que facía o seu pai. O meu bisavó sí que empregaba a corta e quinta para denominar os días centrais da semana. Pero a miña bisavoa dicíalle: non lle aprendas así os nenos, que iso non é galego, é portugués. Igual que coas feiras, moitos outros lusismos como César a luz. A pregunta que temos que facernos é: os moitas veces considerados lusismos pola academia son verdadeiramente lusismos ou son o máis enxebre que temos na nosa lingua? O certo é que hoxendía case ninguén emprega as feiras nun ámbito normal e vou poñelo con moitas comiñas. De feito, ás veces custa recoñecelas como galegas. Tampouco se emprega o galego en moitos ámbitos da vida, cousas da diglosia. Se non mudamos esa tendencia, pois adeus o galego, quedará nos libros e xa está. Entón, ocorre o mesmo coas feiras. Igual, os poucos, acompañado dos nomes amplamente usados, podemos recuperar unha forma que, lexítimamente nosa, e que nos foi roubada por non ser suficientemente española. Vou ver deixar na descripción varias ligazóns de interese, pero sobre todo a web de feirando.gal, onde ides a topar recursos, videotestemunhas, moi interesantes. E nada, que hoxe luns, mañan e martes, corta feira, logo ven. Dois en 8 días, echa semana que ven. Vémonos en 8 días, bicos apertas. Como? Carta feira ou algo así. Pero non sei se era miércoles e jueves. É que sí. Algo de carta feira. Un día da semana era. Segunda feira para martes, terza feira... Non, merda. Yo me moitísimo. Corta quinta o teño clarísimo, pero a sentido non.